Chámame para ocupar unha praza de xuiz polo sistema de provisión temporal. Daste conta do que faz. Agora que xa o tiñas todo, vas a arruinar o teu futuro así, sen motivo. E que, de visita en Porto Sás, é bonito isto, Non, veño para quedar. Chámome Andrés Domínguez, incorpórome como xuiz. Hai un asasino en Porto Sás. E ven por min. Imos ter que vendela a casa. Non sei, Iria, non sei. Primeiro imos ao seu despacho, temos moito traballo atrasado. A orde de embargo está sen firmar. Pero como? Mire, quero falar con vostede para que me conte persoalmente o caso. Verá, o meu home desapareciu hai 2 anos no mar. Antes deso, hipotecaramos a casa para poder facer reformas. O caso é que, despois do desuso, tiveña que facer fronte á hipoteca eu soa. Segue alugando a planta de arriba. Pois realmente non me arrepinto para nada de coller a casa sen vela, Está moito mellor do que esperaba. 5.000 está ben, entón. 5.000 estaba ben, se foran jaliñas normais, pero claro, estas jaliñas non... andaban seibes polo lugar. Unha nova vida. Chegou o entruido! Sei que non tes nada mellor que facer, Evaristo. Ai, que carallo! Pero se este tornalto fala como Florencio. Aprende, Evaristo. Apicultura, cría de abellas. Xa me contarás cando probe lo mesmo. Sí, pero se che dixe 1000 veces que non me gusta nada que teñas aquí os bichos estes. E eu tamén che repetí 1000 veces que non fan mal. Home, hai que tomar precaucións. Precaución, si, a mellor precaución sería escorrentalas daqui. Sí, home, sí. Xa che gustaría a ti que os percebes se puidesen criar así. Ai, que carallo! Que ya percebes. A ti faltache unha fervedura, Florencio? E mira unha cousa, para ir aos percebes, primeiro hai que dar con eles. E non chega con traxe de marciano como o teu. Ai, non vayas pensar, Isto tamén che ten o seu perigo. Perigo ten o mundo, ame. Tu non sabes que é un perigo que... Non te achegues a elas que te van picar. Hai que lles botar fume. Pois non te sillo, fume mesmo, fume de carosa, xa verás. Ese tío é un home que leva toda a vida ao percebe a tomar precaucións. Vai, Pero onde vas? Non sexas tolo, curral! Ai, que me pica, me cago! Ai, que me pica, me cago! Perfecto. Sí, xa vou. Sí. Un momento. Ah, hola, María. Que sorpresa. Buenos días. Pase. Estaba facendo o almorzo. Quere un café? Non, xa almorcei. Estou facendo torradas. Xa vexo. Ui. Son torradas. Eu trouxenlle un anaquiño de cake. Vaya, non tiña por qué. Ainda que só pensar en ter que comer isto... Moitas gracias. Seguro que non quere un café? Non, gracias.
Mire, quere que lle busque unha señora para que lle veña a facer a limpeza e a comida? Non, que va. Apáñome ben. Ata aprendín a pasar o ferro á roupa, mire. Fixo eu soiño. Creo yo ben. Déame a camisa. Que? Que me dei a camisa, non pensará ir con ela así ao xulgado. Muller, non está o que se di impecable, pero tampouco é para tanto. Que me dei a camisa. Vale, pero só por esta vez, eh? Senta. Bos días, Celia. Que se che perdiu por aquí? Veño a facer unha oferta. Non, Pero se aínda non sabes cal é. e non quero saber. Mira, Celia, vai empezar a concentración parcial. É unha boa oportunidade para solucionarmos isto. Quero che mercar o Prado da Loma. Se volte dalle comprado. Nunca. Ou polo menos ata que non me digas para que o queres. Levamos 15 anos con mesmo. Para cousas miñas. Cousas túas, xa. Como cando fixeches os chalés na praia de Punta Sas ou cando se cache o gato vello para facer a túa Só piscina. para o carro. Esta vez xa cho dixen é sen ánimo de lucro. E logo porque non se pode saber. Porque é para unha cousa miña, moi miña. Pois peor aínda. Quero ese Prado, Celia, e vou no conseguir. O Prado é meu. En canto eu diga que non, vai ser que non. Esta é a miña oferta. Sabes que che ofrezo o dobre do que vale. Mira o que fago eu ca túa oferta. Bruxa! Isto non vai quedar así. Se non é polas boas, vai ser polas bravas. E és moi capaz de amañar a concentración. Eu ia facer o que teña que facer. Como me chamo Ramón. Adeus, Monchiño. Que caseiro. Estes luxos non nos hai na cidade. Non pensei que fose tan boa cociñeira. Gracias, pero non o fixen eu. E tampouco é caseiro. Comprei no súper. É igual, na Coruña non sabe tan ben. Será porque ali non pasaba tanta fame. Quen lle facía ali o traballo da casa? Unha muller. A súa moza? Non, Mónica non sabe nin fritir un ovo. Tiña unha señora que viña por horas. Esa muller... Mónica, vostedes eran... Abogado. Non, dicía que eran mozos, non? Non, non exactamente. Ou seja, fomos, pero... Ela é máis ben unha compañeira. De traballo, xa me entende? Non moito. É igual. De calquera maneira estou disposto a valerme por min mesmo. Non creo que necesite a ninguén para que me leve a casa. Seguro que non, con tal de que se afaja a comer todos os días torradas. Vivir só non lle vai ser tan fácil como pense. Vou non conseguir. Vostede tamén vive soa, non? Ou seja, quero dicir que... Non vivo soa, teño a Iria. E hai moito que o seu marido... Quero dicir que é viúva. 2 anos. Pero ainda non son viúva. Sí, xa sei. A historia da desaparición. Pero pode solicitar unha pensión e así agiliza o trámite. Xa solicitarei se demostra que son viúva. Non parece que teña moito interés. Mire, Suís, xa lle dixen que o meu home desaparecera, pero que aínda non atoparan o corpo. Así que non quero papéis que digan que son viúva. Se non as aprobas de que estea morto, aínda teño esperanzas. Isto xa está. Moitísimas gracias, María. Que che parece se nos tratamos de ti? Como queira. Como queiras. A ver,
Eso está moito mellor, non? Moito mellor. O Sis non pode andar coa camisa enrugada. Non rescindía mal ese café. Agora sí que tomaba un. Así me gusta. Pois sente. Senta, perdón. Trae unha cunca, verdade? Sí. Queres azucre? Sí, por favor. Pois eu... Cando me falaran de que unha viúva alugaba unha casa, eu pensei, claro, nunha muller... Sí, xa sabes. xa mo dixo, nunha vella. Non, nunha vella non, Sí, supoño que pensei nunha vella. O mar non repara nos anos antes de levar a ninguén. Cando se perde unha persoa, todos son problemas. Papéis, barullos... Pero non volvas con eso. Pero que tes dereito a unha pensión, aínda que teñas esperanzas de que o teu home siga vivo. En realidade non o sei. Prefiro que todo siga así. Xa pasaron 2 anos, eu podería ocuparme deste tema perfectamente. Non te molestes. Non é molestia ninguna, Deixe o Suís. Lle dixo, deixa o Andrés. Pois nada, marcho que teño que levar a nena á escola e ir para traballar. Ata logo, María. Ata logo. Mima, xa verás cando compra moto de cross. Vela aquí o exemplo perfecto de consumidor responsable. E non calas, Mira, eu non teño nada contra as carreiras en circuitos, pero a natureza debería ser intocable. Habería que prohibir as carreiras de motocross. Sí. Ti non sabes o que di, muller. O motocross é ecologismo puro. Sí, home, sí, purísimo. E nos de papás trajando o monte todo. Estrajando que, Ai, que estrajo a lama, que estrajo as folliñas, erviña. Espera que compre a moto nova e saber o moto que é bo. O aspecto máis interesante das competicións motorísticas son as indemnizacións. Xa empezamos, que as indemnizacións non, Adelar. Non é broma, Escoita, 1983, circuito de Daytona, usa 30.000 espectadores. Canto? 30.000. Campeonato americano de Superbikes. Unha moto sae do circuito e mata a 20 persoas. Desde o punto de vista da familia, un desastre. Non o digo, non o nego, non? Pero desde o punto de vista estritamente xurídico, un chollo. 30 millóns de dólares en indemnizacións. Sabedes o que son 30 millóns de dólares? Claro que ali a xustiza funciona, non é como aquí. Ei, pero ti como te la cara, Non me fales, non me fales. Mima, que fui andando nos percebes. Logo agora os percebes pican, Coutinho. Foron as abellas de Florencio, que están amestradas. Amestradas? Sí. Logo podría haber indemnizacións. Pois xa indemnizacións plantolle un preito. Mas xa non é a primeira vez. Non vos acordades do can aquel que tiña? Sí, aquel que dicías que te miraba mal, que tiña os ollos bichos. Pequeniño. Aquel rabioso, sí. Sí. Ah, xa sei cal dis. Un pequerrecho moi riquiño. Pero, que foi daquela? É verdade. A ver, Estiño, que sería do can aquel? Que mirades para min? Eu que sei que fui daquel can aquel. Consérvase ampla xurisprudencia sobre crimes por animais. Ladislao, estábamos falando das abellas de Currase, faz o favor. Eso. Florencio estaba ali como se nada. A él xa o coñecen de antes, non sabes? Claro. Ademais levaba o traxe especial das abellas. Tiña unha pinta que había que verlo, parecía un astronauta. Ai, non podo rir, Pois en ti estás che pondo a cara como un planeta. Deixo falar. Ensirraunas contra ti. Non fixo falta. Xa as tiña mestradas de antes. El avisoume, pero eu non lle fixen caso, foi un delas, algo lle cheirei ou algo lle picou. Activouselle o instinto de ataque. Está clarísimo. Está clarísimo, só hai que botar algo de cara ao carallo, Sí. Ah, xa está ben co de cara, non, Pepado? O que está claro é que as abellas atenderon un sinal de Flores para atacar, non? Sí. Todo ser. Xa está. Eso seguro. El algo lle fixo. Porque saíron zumbando para min como tolas. Despois queríame botar pomada na cara, pero eu marchei. Porque a mí non me gusta que outro home me ande acariciando na cara. Fixeches ben, quería era borrar as probas. Isto é un caso clarísimo, Evaristo, do que se chama invasión do espacio aéreo persoal. En inglés dinlle PAS, Personal Airspace. Non sei en inglés, che.
Pero estás che poñendo a cara como unha pelota. Ti tes que dar a cara, Currás, ti tes que dar a cara. Faime caso, Evaristo, a responsabilidade é toda de Florencio. Teño un libro romanés na casa sobre o dereito do circo, oiches? E ali dio claro, a responsabilidade sobre as feras é de quen lles dá de comer. Pero que diste, tío? Se queres levo o caso, a indemnización pode ser millonaria. A Florencio pode sair tranquilamente por un ollo da cara, Descarado. Millonaria tamén iba a ser a indemnización cando me convenciches para denunciar o submarino americano aquel. Al final era... Evaristo, se cadra tive culpa eu. Xusto aquel día estrease o traxe de mergullador Xuxo Viaño. O corpo que ten Viaño, parecía ou non parecía o submarino de petróleo? Gordo como a unha balea o tal Xuxo Viaño. Acórdase que cada vez que fora a nadar o tipo metiuse mar adentro e chegou un barco noruegués e perseguiron cun arpón, amiguinho. Un caso clarísimo de indemnización. Se me chega a facer caso, como o teu, O teu, Juan. Currás, non deixes que te líe meu irmán. Mira, o que tens que facer, atende, é ir onde aberta e que che baixe a inflamación. Pauliña, que pouca cultura judicial tes. Non fajo bo de ti. Berta non lle ten que facer nada, extrajería as probas. Distís? Home, claro, o que lle des que pedir á médica é un parte de danos. Pero antes, o contrato verbal. A partir de agora son o teu abogado, Evaristo. Estamos? Estamos ou non estamos? Deixo o xefe. Firme ya. Aí está. Imos ao centro de saúde, veña. A ver se desta vez sacamos tallada. A ver se sacares algo pola cara. Descarado. Xa, Popote, xa está ben, Ai, miña nai, como doi. Se xas mexeriqueiro, home. 3 bochas aí mal contadas. Cajina... Que fixeches? Meteche os fuciños nunha colmea? De momento non tens que curalo, Berta? O que tens que facer é un parte das feridas para presentar a denuncia. Danos e perdas. E logo non será mellor que me cure primeiro? Non, home, non, xa cho dixen. Aguanta un pouco, senón destrue as probas. Ladislao, bótateme fora. Perdón, Berta. Perdón, Pero o meu defendido só debe falar en presencia do seu abogado, na miña, Ti non lle cure as feridas, fai o parte de danos e xa está. Larga, Ladillao, larga. Está ben. Está ben. Pero ollo, Evaristo, non dixas nada que poida comprometer a túa defensa, Estamos? A ver, como foi? Pois nada, que estaba... Pasei xunto as abellas que ten a mestrada Florencio e empezaron a invadir o espacio aéreo público e... Xa. Creo. Esa é a versión do portento do teu abogado. A mí non me interesa. Como foi? É que eu sin a presencia do meu abogado non podo dicir nada. Tamén fuches buscar un bo abogado, Ladislao, xa che dixen que non quero que me rompa a cabeza. Mira para aquí, Pódese. Pasa, Florencio, pasa. Viña a ver como estaba Evaristo. Non traerá as abellas, non? Curra xa está, non? Sinto cho ben, Evaristo. Pero xa che dixen que non te achegases tanto. Xa o sabía eu. Descuido un momento e xa queren influir no meu defendido. Non? E ti, colaborando con el, non, Berta? Ladislao, Florencio só se veu desculpar. Non tes medida, fillo. Sí, desculparse. O meu defendido máis eu imos tratar este caso no sitio que lle corresponde. No xulgado. Pero que dis? Non sexas parvo, No Ladislao. xulgado. Pero que xulgado nin... Eu non fixen nada. Evaristo, ti que dis? Eu non dixo nada que todo se sabe. E xa oiches o que dixo o meu abogado. A min... Eu teño as mans atadas, non podo facer nada. Pero, preito. É a última palabra do meu cliente. Estamos? Co parte de danos que vai facer Berta, imos ao xulgado e interpor a denuncia. Está ben. Facede o que queirades. Ata logo. Veña, que non temos todo o día. Hola, Petróleo. Hola, meu. Ven xantar? Sí, que me recomendas hoxe? Próballe os chipiróns, están boísimos. Vale. Petróleo, tes un momento? Señor! Mira, quería che preguntar pola miña caseira, por María. Que queres saber? Non, nada. Hoxe foi moi amable comigo. Ata me lle pasou o ferro a camisa. Como? Que che lle pasou o ferro a camisa? Tiña enrugada, dixo que non podía ir así con ela ao xulgado. Se María fixo iso, que lle caes moi ben. Non lle pasaba o ferro as camisas do home, Suso sempre andaba de bromas con eso, ainda me acordo.
O que sigo sen entender é por que non solicitou aínda a pensión de viuvez. Si, os cartos viríanlle ben. Se non o fixo, xa os motivos terá, non sei. Motivos? Home, xa hai 2 anos do naufraxio no que lle morreu o marido. Ela ten dereito a unha pensión. Home, Andrés, este non é un dos teus casos da Coruña. O corpo non apareciu e se María quere crer que o seu home non dar sinais de vida en todo este tempo, un home con muller e filla, non sei, non ten sentido. Sí. Home, as cousas do mar ás veces non teñen sentido en terra. Que? Vasme dar de comer ou non? Ai, estás esfameado. O xuiz esfameado. Teño 4 barcos, unha conserveira. A metade das casas son miñas e outra metade fíxena seu. E, sen embargo, xa ves. O que máis me importa, o que máis quero deste pobo é xusto o que non teño. Sí, efectivamente, o Prado da Lomba. E xa sabe lo que pasa, que é da lercha esa e non mo quere vender. 20 anos levo detrás dele e nada, non hai maneira. Se soubese para que o quero. E sei que perdo cartos, Podería facer chalés, un hotel, apartamentos, unha nave. Pero ti sabes ben que é para unha cousa sentimental. E esa inimiga do progreso teno ali abandonado, feito un lameiro. Dentro duns días vai empezar a concentración parcelaria. Se non o fago agora, perdo o Prado para sempre. Ten que ser agora ou nunca. Isto non vai quedar así. Vais saber esa lercha quen son é. Gracias pelos consellos, Merjancho. Gracias. Que tal co xuíz? Moi ben. O que pasa é que o pobre é un pouco desastre. Non se amaña só. Se o vises intentando pasarlle o ferro á camisa... Pena non velo. E a min deu pena. E ao final fixeno eu. Pasaches o ferro á camisa? E que querías que fixera? Levaba dunha maneira que así non se pode ir a un xulgado, Non sabes canto me alegro de que vos levedes tan ben. Berta, non nos levamos. Nin ben, nin mal, coñecino outro día. Xa. Ti amañas a roupa, el preparache o café. Xa me contarás cando chegues á seguinte fase. Berta, como és? Acaba de chegar e case non coñece a ninguén. E ti vas a intimar con el. Es ben exagerada. Somos simplemente vos veciños, nada máis. Xa. Quedasme aquí un momento. Se non tardas moito, onde vas? Teño que ir... levar isto. Que é un encargo xente? Non é un encargo. É que a Andrés gustalle... Ai, xa lle chamas Andrés. E como lle hei de chamar logo? Non sei, señor xuíz. Pois o caso é que me dixo esta mañán que lle gustaba o cake e dixo eu que lle gustará a rosca tamén. Sei que na Coruña non é rosca. Como esta sei que non. Ata logo. Ata logo. Cuidado, non se vai a pedir o libro de familia. Boas tardes, María. Ven falar co xuíz polo da pensión. Que? Aquí mesmo teño o expediente, pediu a primeira hora. Supoño que terá que firmar a petición. Está Andrés, dixo o xuíz no despacho. Sí, se quere, díjolle que quere falar con el. Non, xa lle dixo eu. María, que tal? Mira, precisamente quería falar contigo. Teño boas novas, ente. Estive falando cun compañero meu que é especialista nestes temas. E díxome que xa tes dereito a cobrar unha pensión. Ai, pero Andrés, pensei que quedara ben claro esta mañán que non quería que fixeses nada. Non, é que en realidade eu non fixe nada. O que si sei é que xa se poden iniciar os trámites. Así que xa cho dixen. Se queres eu mesmo podría ocuparme deste tema. Estou convencida de que poderías facer moitas cousas. Ben, pois o primeiro que temos que facer... Ai, temos!
Temos que facer. Ti e máis eu. Non sabía que estábamos xuntos no asunto da morte, da desaparición do meu home. Pero quen che deu permiso a ti para faceres ningún trámite? Quen és ti para te meteres na miña vida? Non, María, o que quero dicir é que se ti queres eu podo iniciar os trámites. Mira, non creo que sexa tan difícil de entender, nin che podo dicir máis claro tampouco. O meu home desapareciu, pero non ten lápide nin jures. Eu non levo luito. Ainda non hai probas de que estea morto. É que precisamente diso é do que estiven falando. Mira, o prazo legal de 2 anos en caso de desaparicións por accidentes graves está a punto de se cumprir. Así que dentro de pouco tempo poderás solicitar a pensión. No caso, naturalmente, de que o queres facer, porque se ti non queres, eu non movo un dedo, iso está claro. Supoño que terás... Non. Supoño que terá vostede moito que facer. Así que mellor será que siga co seu traballo. Pero, María, eu pensei que ti querías solicitar... Pensar! Eso é o que debiu facer antes de se meter na vida de ninguén. Marcho para o súper. Malo será, que ali non haxa alguén que se apiade de min. Xa amañou todo? Amañei para que non amañase. Non entendo, pero eso seguro que o sabe facer ben. Gustalle a rosca? Moito. Tome. Sei que a na Coruña non sabe como aquí. Pois non sei. Nunca se me ocurriu ir á Coruña a comer rosca. Entón, cando che pregunten polos danos, tes que dicir, atención, que non é lo mesmo, nin física, nin psíquicamente. É iso que quer dicir? Que non quedaches ben das picaduras das abellas. Pero xa mentira. Mentira, mentira, baixa a voz. Que sabes ti o que vai pasar o día de mañán. E se che preguntan pola dor, tes que lle dicir que non aguantas con nada. Xa, pero tamén facerlle esta Florencio... E que facerlle de que a Florencio? Daquela parece ben que ande adestrando animais selvaxes que ataquen a xente como a ti? Non. Pois daquela. E que dá máis importante, Evaristo? Cando che pregunten pola tua vida sexual... Aí non me picaron, A máis a pomada que me botou a médica fixou moito ben, Non, Evaristo. Tes que lle dicir que non podes levar unha vida sexual normal. Ai, non, por aí non paso, me cagina. Eu, se hai unha muller, estou preparada. Faime caso, Evaristo, son o teu abogado. Repito o que eu che dixo. Dille que non podes levar unha vida sexual normal. É que desde as picaduras tes xaquecas. Xaqueca na cabeza, Sí, xaqueca na cabeza. E dai, da dor, veñeche alucinacións, visións. Repite comigo, Evaristo. Repite comigo. Señor xuiz. Repite, señor xuiz. Señor xuiz. Non sei que me pasa. Non sei que me pasa. Pero vindo cara ao xulgado... Pero vindo cara ao xulgado... Pareciume ver a Santa Compaña xogando hockey a patins. Pareciume ver a Santa... a Santa Compaña ni mental, Pero isto ali tes que aparecer como unha vítima das abellas asasinas, entende? Mira, Ladislao, estás minchando a cabeza como un neumático de trator, Para que? Como un neumático de trator? Sí. Eso pode beneficiarnos, non te movas, Vou a casa, vou ver se atopo xurisprudencia sobre cabezas hinchadas tipo neumático por cousa de picaduras de abella, Non marches. Pero espera, descansa a cabeza. Ai, mi má, que mal está. Marco, quédase aquí no bar que eu teño que ir falar co xuiz e chámame a Florencio que veña aquí voando, Pero vou a ti tamén, que teño... Veña, Marco, veña. Home, petróleo, que te trae por aquí? Na, viñache dicir a ver se podes pasar despois polo bar, que don Florencio ten aí un pequeniño problema legal e a ver se lle podes botar un cable, falar un pouco con ele. Sí, home, non hai problema. Que, como che vai? Pois non moi ben. Aló? María enfadouse comigo. A viúva que non quere ser viúva. María? Pero se ten un carácter bárbaro esa muller. Sí, iso pensaba eu. Hoxe pola mañá estivemos falando, ten amigos. Ata che lle pasou o ferro a camisa, xuiz? E lo que lle fixeches para enfadala? Nada. Despois do que te me dixeches, eu empecé cos papéis para solicitar a pensión. Eu non dixen nada, dixen que non te meteses. O único que quería era axudar. E ti dixeches que lle vería moi ben os cartos. Xa, pero daí a pedirlle a pensión, meu. O mellor que podes facer, penso eu, é deixar as cousas como están e non remexer máis no asunto de Maroto, Andrés. Que estivo tan simpática. Había ben tempo que non atopaba unha persoa así.
Onde eu traballaba non era nada fácil. Home, tranquilo, seguro que os esquece pronto, Quería axudar e vou en meto a pata to fondo. Oiches, é ela que dixo, cando soubo. Pois que non me metese na súa vida. Pero... Que a dicir? Enfadada, non? Claro, lógico. Ma non. Eu faría o mesmo. Díxenlle que non se metese na miña vida. Eso sí que non lle consinto a ninguén. Veña, María, non será para tanto. Non estábamos de acordo en que era un home encantador? Encantador, sí, como a todos os homes. Pensar que lle dei a voltas pola mañán coa camisa, porque ainda por riba non sabe facer nada. Como lle sigas botando piropos, vanme entrar ganas de convidalo a cear, Se o único que fixo foi preocuparse por ti. Preocuparse por min? Sí. E logo teño que lle dar pena. Non é iso, muller. Foi tan atento esta mañán. Nem había tanto tempo que ninguén... Pero sí, así ha de aprender. Ha de aprender a non meterse na miña vida. Eu vim aquí para que me deses algo para o catarro de Iria, e non para que te rías de min. Vale, tranquila, xa vou. E tranquilo, Florencio, xa verá como se soluciona todo. É que estou preocupado por Evaristo. Non me perdoaría que lle pasase algo. Non se preocupe. Falei con Berta e dixo que en 2 ou 3 días xa non ia ter nin picor, sequera. Menos mal. Se non estaba disposto a pagar eu os gastos médicos. E mira que lle dixen que non se achegase tanto. O malo é que o colleu por banda ese bardallas de Ladislao. Ladislao? Sí, o fillo de Couto. Ah, o irmán de Paula, sí. Xa me falaron dele. Sei que é un abogado tipo a lei dos Ángeles, non? Peor aínda. Tense por Perry Mason. E anda encirrando o pobre Currás para que presente denuncia. Mire, xa falarei eu con Currás e con ese Ladislao. Isto amañámolo dunha maneira amigable e listo. Gracias, Andrés. Marcho que teño que ir corrixir uns exames. Vale. Señor Suís, vostede tivo moto algunha vez? Inda que non o vexo para esas trotes, pero aí, Juan. Estará comigo en que a máquina é importante, pero o máis importante de todo é que ten uns fundamentos ben adecuados, sí ou sí? Mangui, eu non entendo nada de motos, Mire, non lle parece que dependemos demasiado dos medios de transporte privados? Co seu uso abusivo contribuímos á contaminación do planeta. Home, tampouco creo que sexa para tanto. Ves? É o test. É o test. O xuiz, que é un home con certa preparación, sabe que non di máis que toladas, toliña. Eu non dixen iso, Mais ou Que te menos. dixen eu? Non é un tipo que leva o coche a todos os lados, como fas ti coa moto. Es que para min a conducción non é só un hobby, É algo que levo aquí moi dentro. De que están falando? O bella esta que quere participar no motocross. Sí, vou comprar unha moto de monte, unha Capra de 3,5. Sí, vou ser un number one da conducción tipo temeraria, petróleo. Estás como unha capra, ti, Pois isto das motos recórdame a mí unha historia. Mira, cando fun ao sur de México que coñecín o subcomandante Marcos, daquela non era subcomandante, pero, bueno, por unhas cousas por outras, intimamos moito, ao final chamáballe Marquiño, xa. O caso, o tipo tiña que comprar 2 motos. De carretera ou de cross? De cross, que é aquelo do terreo, ti sabes como é aquelo, mi madrid. Será como o campo de Don Florencio. Pío nome, Pío México, bueno, unha cousa bárbara. O caso, o tipo comproulle 2 motos a un brasileiro que era fillo dun de Melí, dun tal Remoinho, que fixera fortuna... E tú, Saquera, o que dicía que tiña tanta presa? Os expedientes da Xunta Comarcal da Concentración Parcelaria. Mañán ven o perito velas terras. Como vostede saberá, o xuiz forma parte desa xunta. Ah, sí? Ah, pois estupendo. Mire, xusto o que eu quería. Colaborar para que haxa un entendemento maior entre os veciños de Portozás. Como dicía un profesor meu da facultade, sel o brazo cego da xustiza que axuda aos cidadáns. Non ve? Estas son as cousas polas que aceptei este cargo, o contacto co pobo, coa xente. Non é momento de bromas, señor xuiz. Xa verá que pouco lle dura a alegría. Isto só lle vai traer desgracias e acabará levándose mal coa metade dos veciños. Non, muller, a xente de Portozás é boa, é nobre. Home, eu supoño que comprenderán inmediatamente que só quero o mellor para toda a comunidade. Xa mo dirá. Unha morea de problemas. E ten o primeiro agardando aí fora. Ramón Couto. A ese cheiralle que mañán ven o perito. Seguro que lle quere falar do Prado da Lomba. De que? Un prado de Celia Rei, a alcaldesa. Couto leva máis de 15 anos intentando comprarlo. Couto, o que me faltaba. Recorde o que lle dicía o seu profesor, xa sabe.
celebrar o sosego da xustiza que axuda aos cidadáns. Dígalle que pase. Boas tardes, señor xuiz. Boas. Veñolle falar dun tema referente á concentración parcelaria. Ramón, advírtolle que non teño un día moi bo, E teño bastantes máis cousas que facer que atender a outra das súas xogadas. Pero eu quería falarlle da concentración parcelaria, esa bendición. Deixeme explicarlo. Temos que apurar porque mañán chega o perito. Pois veña, apuremos. Verá, a concentración parcelaria é unha especie de reparto novo das terras. Mire, este prado que é seu, repárteo a concentración parcelaria e, quen sabe, o mellor despois da concentración xa é meu. Entende? Sí, creo que xa o vou collendo. Pero esa bruxa de Celia pensa que teño motivos escuros. É nada máis lonxe da realidade. Pero xa sabe como son as mulleres. E a min dame vergonza confesarlle os auténticos motivos. Déxeme pasar. Neste momentiño non pode ser. Boas tardes, xuiz. Como está? Sinto, señor xuiz, pero non puiden impedir que entrase. Non se preocupe, Pituse. Xuiz, veño previr sobre Ramón Couto. Como mañán se incorpora vostede á xunta da concentración parcelaria, e se é capaz de vir por aquí e enredalo. Pois, vaya interese, lles entrou a todos pola concentración parcelaria. Eu só lle veño avisar, aquí entre nós. Ese Couto é un desvergonzado, un manipulador, un aproveitado. Xa de futbolista era un paquete, non me metía un gol, nin o arco da vella. Eso sí que non cho consinto. Isto era o que me faltaba. Acaba de chegar, ese é un dos seus cómplices. É unha maleducada, xa yo advertí. Ai, así que falando de min, Monchiño é mailo seu nubo secretario. O xuiz único que pretende é o progreso de Portosal. Veña, Moncho, déixate de lerias. Podes lle dar as voltas que queiras ao prado, que non o vas ter nunca. Oíchesme ben, nunca. Adeus, boas tardes. Non lle faga caso, é unha amargada. Eu marcho. Teño que facer algo moi importante. E tú, Ser? Esquezámolo do brazo cego da xustiza. A cría de abellas chámase apicultura. E por que as hai que meter en caixas de madeira? Porque así é como fan elas cando viven en estado natural. Nas colmeas artificiais poden facer as celiñas de mel. A ver quen de vos me sabe dicir para que serven esas celiñas. É onde crían as abelliñas pequenas. Son como abejas para abellas. Moi ben, Iria. E de onde sacan as abellas o mel para construíren esas celiñas? Do pole das flores, que converten en mel botándolle saliva. Va vexar no pole. Non volvo comer mel na miña vida. O máis interesante das abellas é a súa organización. Todas as abellas teñen a súa función dentro da colmea. Están as obreiras, que son as que traballan buscando pole e fabricando as celiñas. Está a raíña, que é a que pon os ovos. E están, moita atención todos a esta palabra, están os abázcaros. Os que? Uns que non fan nada. Son amarelos e gordos. Unhas abellas preguiseiras. Sí que fan cousas, Fitos, sí que fan cousas. Agora ímolas ver. Vinde comigo. Ras! Mira que é animal. Bárbaro ignorante. Pero isto non vai quedar así, non, señor? Idiota! Un cero sen sentido! Tiñas que ver a que me armaron aí un pouco no despacho Couto en Maila Caldesa polo da concentración. Couto e a concentración. Xa che dixo eu o que quere que a concentración. O Prado da Lomba, que é de Celia. E leva toda a vida detrás dele. E montará algún negocio, que sei o que montará. Non, el di que ten outras intencións. O que pasa é que non quere aclarar cales son. E María, que? Segue enfadada contigo? Ainda non a vin. Baixarei esta noite a desculparme. A ver. Ui, aí veñen eses dous que andan a voltas co da denuncia de Florencio. Ti atento, Petróleo, bótame unha vaga, a ver se entre os dous acabamos con isto. Boas tardes. Boas tardes. Hola, vos. Ladislao Couto. Letrado. Encantado. Xa me tardaba coñecelo, Aquí un apaixonado das leis como a min non ten moitas oportunidades de falar cun colega, non? Será un placer. Non, agora non. Agora quería falar con vostede do tema das abellas. Aquí o meu cliente máis eu estamos dispostos a chegar a un acordo económico, sempre, claro, naturalmente, sexa beneficioso para nós, non? Pero, home, Curras, parece che ben denunciar o teu veciño. Un home como a Florencio, incapaz de facerlle mal a ninguén.
Tiñas que velo preocupado que estaba por ti. Preocupado, sí, pero os danos irreparables, que? E por isto non digas parvadas. Home, non foi nada en 2, 3 días tes listas as picaduras das abellas esas. Ademais, non acordas, tío, bella, cando rompiche la perna? Que don Florencio ia todos os días ver se che facía falta algo. Ou que? Que esa sensibilidad non che fajan cambiar de opinión. Non paga a pena andar en pretos cos veciños. Non me parece moi profesional, que lle dé eses consellos ao meu cliente, entende? Ademais, pensa no cariño que lle teñen os rapaces, só. Está ben, retiro a denuncia. É que, Son moi sensible, home. Pero se educa os nenos, que eduque tamén as abellas, está? Tiñámolo xa, Evaristo. Estaban as nosas mans, Non me rompa a cabeza, ladillao. Non hai denuncia. Aí está. Veña, Petróleo, pon aquí uns viños para celebralo. Pagará a casa, supoño. Aquí non hai respeto pola xustiza, A que clase de sistema judicial é este que se vai nos bares e non nas salas? Unha chapuza, Home, Florencio, temos boas noticias, veña, senta. Tiña lo que facer, Tiñas que demostrar que és un bruto ignorante. Supoño que agora estarás a gusto. Justo. A este que lle picou. Suiz, quero presentar unha denuncia formal contra Evaristo Currás por atentar contra a miña propiedade. Como? Desfixo máis colmeas. Que eu non fixen nada. Quieta aí, Evaristo, quieta aí. Arrasadas. Non queda unha abella. A estas horas as pobriñas deben estar todas mortas. Pois non hai mal que por ben non veña, pero eu non fui. Janas non me faltaron, pero díxome aquí este que era mellor que esperar a indemnización. Di a verdade, di a verdade. Non podías aguantar sen facerlles algo a eses pobres animaliños. Señor xuiz, eu non tolero que na miña presencia se lle falte o respeto ao meu cliente, porque segue sendo o meu cliente. Home, claro que é un mariscador honrado, É que sempre, nunca faltou o respeto a ninguén. É que sempre cumpliu escrupulosamente todas as leis. Este cara, Bardalla. Perde. Señor, como lo van a cabeza? Por favor. Que carallo? Que lles parece se nos calmamos todos un pouco, Intentamos solucionar isto mañá a primeira hora no xulgado. Faremos unha especie de acto de conciliación. Eso era o que quería. Agora temos, entón. Xa verás que defensa impactante teño preparado. Defensa non, mellor un ataque. Que sexa. Muy ben, Iria, muy ben. Muy ben. Así me gusta. O campo está fatal, que senón... É certo, o mal estado do campo prexudica os xogadores técnicos. Xo sei, Fito, xo sei. Pero que lle vou facer? Vos xa sabedes para que quero este prado, non? E seguro que a vos tamén vos contaron moitas mentiras. Pero claro, isto non lle podo dicir á bruxa de Celia. Esa non ten sentimentos. Ainda non lle quere vender? Non, vin aquí para despedirme, para dicirlle adeus ao meu prado da lomba. Pero veña, deixémonos de historias. A xogar, Veña, que facedes aquí? Quero ver un bo partido. Vamos, vamos. E agora a ver se xovides comigo cando ataco, que non o podo facer todo eu só. Teño unha idea. Unha idea para que? Eu sei quen pode convencer a Celia para que lle venda o prado a Couto. Non, e quen pode? Sigue xogando, xa verás, mañá solucionámoslo. Diga? Hola, Petróleo. Que tal? Non, ainda non baixei pedirlle desculpas a María. É que non me atrevo. Xa, pero que estas cousas sempre me deron algo de reparo, entendes? Sí, hai que ser valente. Sí. Vale, con forza. Alá vou. Deixo-te, Petróleo, vale? Hasta logo. Hola, María. Hola, Andrés. Pase. Gracias. Precisamente ia eu baixar. Mira, que viñame desculpar. Creo que foi un pouco dura antes. Ademais, creo que non tiñas mala intención. Iría máis eu queríamos te invitar a un café. Se non tes moito traballo, claro. Non, que va. Non teño nada que facer. Entón vou baixando. Sí, non tardo nada, Sí, xa vou.
Sí, un momentiño, María. Xa baixo. Sí, María, xusto. Mónica. Non te esperaba. Non tiña nada que facer na Coruña e pensei en darche unha sorpresa. Trouxen o noso champaña preferido. Non me vas a invitar a entrar? Sí, claro, pasa. Así que aquí onde vives. Non está mal. Rústico por fora e moderno por dentro. Canto pensas que vas durar aquí? Espero que toda a vida. Que tal no xulgado? Polo que vin da vila debes ter casos interesantísimos. Un veciño que denuncia a outro porque o can o mira mal e cousas así. Sí, algo así. O que quería, impartir xustiza e non aproveitarme dela. Impresionante. Vaya, vexo que segues conservando o teu peculiar sentido do humor. E que a ti tanto che gustaba. Sobre todo polas mañás, dicías. Telo que comprobar algún día. O das mañás, refírome. Algún día. E que? Como vai todo por Coruña? Todos che mandan recordos. Seguen sen entender que deixase o posto. En cambio, eu non boto nada de todo aquí, non falta. Nada. A min tampouco. A vida aquí non é como ti pensas, eh? Sempre hai algo que facer. Sempre. Teño todo o tempo ocupado. Non che dou máis de 2 meses. Menos. Dentro de mes e medio volverás rogándome. Os homes sodes así. Onde está o teu cuarto? O meu aí, ao lado. Está un pouco desordenado. Non lle vou prestar atención ao teu cuarto. Isto non está ben, Mónica. Non me digas que non sentes nada por min. Non, pero é un erro. Un erro. Un erro que aínda sintamos algo un polo outro. Non, un erro que fagamos algo do que imos ter que arrepentirnos mañá. Creo que é mellor que marches, eh? Marchar? Como vou marchar a estas horas para a Coruña? Que non está ben que quedes a dormir aquí. E que fago? Vou dormir ao porto, debaixo dunha barca. Podes quedar no bar de petróleo. O qué? O bar da confraría. Ten uns cuartos moi cómodos, con vistas ao mar. E non ten perda, eh? Imagino. Un antro con cheiro a peixe. E cheo de mariñeiros que botan as noites a cantar cancións de borrachos. Un pouco rústico, tal vez. Pero non é esa cova de piratas que estás imaginando. Ata mañá, Mónica. Teño moito que facer, de veras. Mañá chega o perito da concentración parcelaria e teño que falar con el. Non esperaba que me botases da casa. Se prefires quedarte aquí e vou dormir ao de petróleo. O bar de petróleo é un remanso de paz, xa verás. Seguro que non vas ter mariñeiros bébedos cantando pola noite. Hola. Hola. Que tal pasou a noite? Mal, un café, por favor. Ela? Non puiden dormir ata que os borrachos que tiña aquí pola noite deixaron de cantar esas cancións procaces. Ten que disculpar, estas cousas non pasan normalmente no petróleo. Iso xa mo dixeron onte. Non, o que pasou é que chegaron os amigos meus que estaban embarcados no turbillón e facían unha morea de tempo. Hai café ou non hai café? Agora mesmiño yo traigo. Xulgado está aquí cerca, verdade? Sí. Sí. Aquí tengo o café. Que non oio nada. Dixo que tiña que ir xunto ao xuiz. Ten que ser ela. Mira ti como son agora os peritos. Que? É a primeira vez que ven a Portosás? Sí. Pero créame que se por min fose non viría nunca por aquí. Comprendo. Unha muller tan ocupada como a vostede. Coñecémonos. Precisamente estiven onte falando co xuiz de vostede. Eu xa sabía que viña hoxe. Sí que lle falou de min. Non quero nin imaginar o que lle dixo. Non, nótase que a ten en moita estima. Ah, sí? Verá, o xuiz e mas eu somos unha e carne. Sin min, el non se revolvería nesta vila. Desculpe que ainda non me presentei. Son Ramón Couto, armador, constructor, e ainda que peque de inmodestia, principal impulsor do desenvolvemento económico destas terras. Industrial, armador e constructor. Que interesante. Como vostede ben saberá, se non queremos que Portosás quede marxinada no camiño do progreso, é necesario apoiar a iniciativa empresarial, modernizar as infraestructuras e atraer os investimentos na zona. E quere asesoramento legal? Pois sí,
poderíamos chamarlle así, sí. Supoño que Andrés, o xuiz, se opuxo tanto da nosa forma de traballar, as nosas tarifas e cousas así. Eso sí que chamarlles as cousas polo seu nome. Canto antes falemos do tema, mellor. Creo que deu coa persoa adecuada. Seguro que nos entendemos. Que lle parece se quedamos para xantar e falamos do tema? Agora vou ir ao xulgado. Pero se quere... Entón, quedamos hoxe aquí mesmo para xantar. Dá justo tratar con xente de categoría. Sí, pero a ver se van chegando que non teño todo o día. Daiche moitas picaduras a ver isto. Que va, antes sí que me doían de carallo. Pero xa nada. Fíxome moito ben a pomada que me botou a médica. Xa, pero non te confundas, Se che preguntan, doeche moitísimo, estamos? Claro, así que en quen. Así que en quen. Ai, como me doi, miña naya! Pobre home. Na flor da vida vai quedar con esta Eva, non me? Marcado inútil, que varixala para toda a vida! Señoría, o meu cliente exixe unha rápida indemnización que evite cargas e xuizos innecesarios, non? Estaríamos dispostos a chegar a un acordo económico sempre Que cara máis dura. Antes de que empece esta farsa, non me queda máis remedio que protestar por un procedimento tan pouco suxeito ao ordenamento xurídico. Como ben saberán vostedes, os actos de conciliación non están recollidos no noso corpo legal. Importalles que observe como se imparte xustiza nesa vila? Non, de absoluto. Señor xuiz, o meu cliente exixe unha rápida indemnización que evite colapsar cun caso máis o estado xa de colapso habitual da xustiza deste país, non? Se o señor Florencio Quintela aquí presente tivese unha mínima, digo unha mínima, sensibilidade xurídica de seguro accedería a un pago reparador que evitase todo tipo... Deixemos os discursos. Florencio, vostede ten algo que dicir? Pois claro que teño algo que dicir. Exixe unha indemnización pola destrucción das colmeas. Dalle, que eu non fun, Florencio. Mira, faltoume isto, Pero mal que me conduciu aquí o abogado de que a mí que chego tranquilo. Señor Currás, conteste só cando se lle pregunta. É certo ou non, señor Currás, que aqueles animais tan perigosos responderon a un sinal do seu dono, señor Florencio Quintela, aquí presente, para atacalo? Bueno, eu non estaba mirando para ele, pero as abellas atacaron así máis ni máis. Iso quer dicir que as ten amaestradas. Daquela queda suficientemente probada a culpabilidade. Señoría, este caso remítenos directamente a aquel tan coñecido do estado de Tesas contra Meredith, que lembrará. Non coñezo o caso. Xa, sí, fai na prensa que tal Meredith que andaba por Tesas tranquilamente, por Tesas adiante. E nesto que aparecer nunha reserva de 12.000 búfalos en fila de un pasaroño todos polo lombo. Iso que ten que ver co... Home, ten que ver, os da reserva pagaron ali a indemnización, en este caso, pois, non son búfalos, son abellas, pero... similar. Mira que che dixen que non te achegases tanto. E menos en protección. Pero a ti paréceche que por 4 picaduras tes dereito a matarmas todas. Mira que es cheche, Me cago en nada. Tranquilos, por favor. Fale tú, Desculpe, señor xuiz, teño que marchar. Teño unha cita de negocios no bar da praza. Abogado, é vostede un profesional dos que xa quedan poucos. Ben, continuemos. Currás. Eu lo único que quería era axudarte. Pero Berta, sabes que odio que se metan na miña vida? Pero non eras tía que me dicía que os veciños vos tiñades que axudar. Pero isto é diferente. Ainda por riba invitei a tomar café con iría máis comigo e non veu. Estaba na casa cunha muller. E ti por que sabes que había unha muller na súa casa? Vina pola ventá. E que andabas mirando ti pola ventá? Tomando aire. Desas horas. Espiando o xuiz, Berta, fíxono por curiosidade, vai? Xa. Que terá que ver? Como me pareceu mal é que me dera plantón. Plantón? Bo, que non viñera a tomar un café comigo. Comigo e con Iria. Sobre todo pola nena, Era guapa, amiga do xuiz? Guapa, non sei. Non me fixei nela tampouco. Supoño que sí. Pasou moito tempo na súa casa? Berta, mira, eu teño cousas máis importantes que facer que andar pendente do que anda facendo o xuiz na súa casa. E non ías ter. Xa vale, Son a liante. E ti deixaste liar? Amestradas que xa che dixe que les tiñas que ter amestradas. Pero en que cabeza cabe que eu poida amestrar unhas abellas? Ti, trifache as corneas. Esto non ten sentido ningún.
A miña presencia nesta insensatez non é necesaria, así que vou seguir traballando. Xa te curras. Tiñas que meter a pata. Tiñas que estragalo todo. Xa sabía eu que un animal como a ti non podía entender algo tan simple como que as abellas pican. Que eu non fixe nada, Florencio. Que xa che dixe que se por min foran matabas todas. Pero díxeme aquí ao abogado que non me meteré en barullos. Señor Currás, conteste só cando lle pregunte. Está ben. Relatos feitos. Outra vez. Outra vez. E eu polos percebes cando me atopei con Pero non Florencio. están en veda. O que? Os percebes? Cajeina, non? Pouco, si. Responde só cando te pregunte eu. Señor xuiz, desculpe o meu cliente, é que non ten cultura xurídica como a nós. Andrés, queremos falar contigo. Agora non podo, non vedes que estou ocupado. Iria, veña, Fito, veña, todos calma, todo. Despois que me acabe, Estamos nun xuizo. Echada a porta. Currás, Sí. por última vez. Fixeches algo ás colmeas? Que hai que dicir en ruso? Non. Florencio, eu creo que Currás é inocente. Agora mesmo non sei quen podería facerlles mal ás colmeas, pero... Adiante. Con permiso, señor xuiz. Creo que hai probas novas para este caso. Nada, pois isto é o que sei, che. O caso é que xa non podo comprar a moto de cross. A ver, Mango, e ti que che pasa? Isto que é? Dúas colmeas novas para don Florencio, a outra este fora. Si, é que as outras tuveron un accidente. Cando estaba eu adestrándome ali por detrás da costa, cando cheguei a curva do final, marchou unha roda de popa, a erva estaba mollada, chega a estar a erva xoita e non cae, vai, don Florencio. Así que fuches ti? Si, perdoe, pero dixéronme que estas eran moi boas, don Florencio. Va, deixa as colmeas, só. Non tiñas por que comprar nada. Evaristo, non sei que dicir, só que o sinto moito. É que as miñas desculpas. Cala. Evaristo, que tiña unha defensa moi boa. Está calado, ladillao. Quedamos en que as abellas morreron, non? O máis seguro, os enteren colmeas non dura moito. Daquela, por min todo solucionado. Non hai preito, xuiz. Pero quero unha garantía de que non volverá a mestrar as que veñan novas. Pero de verdade pensas Por favor, que... Florencio. Por favor. Está ben? Está ben. Xuro solemnemente que non as vou amestrar. Gustan as cigalas, Probe as nécoras. Non, gracias, non quero máis. Como lle dicía, ese prado é moi importante para mí. Non entendo, pero non sei que podo facer eu. Veña, que os dous somos xente de negocios. Conteme algo máis dese prado. O problema é a bruxa da alcaldesa. Hola, Andrés. Estou comendo con este señor tan encantador. Supoño que o pasaches moi ben na sala de vistas. Agora xa sei o que querías dicir cando falabas de impartir xustiza e non aproveitarte dela. E que tal pasaches a noite? Estuve acostumado a hotéis mellores. Lémbralo de Praga hai 2 anos. Foron unhas boas vacacións. Non sabía que vostedes se coñecían tanto. Tanto. E máis. Sí, Ramón, tiña que falar con vostede. Chamou o perito da concentración parcelaria. Me di que está enfermo e que non vai poder vir ata semana que ven. O perito? Pero non é a señorita. Eu pensaba que... Non lle dixeches quen eras? Non puiden dicir nada. Estivemos moi ocupados falando de prados. Pero é que nunca vou dar conseguido ese prado. E logo, quen ven sendo? Mónica é unha bella amiga. Unha ex compañera de traballo. Perdoade. Mónica. Tranquilo. Espérote fora. Adeus. Foi un placer. Quere que lle diga unha cousa, Ramón. Xa me está fartando vostede, Dase de conta de que acabo de asistir a un intento de suborno. Sí, claro. Intento de suborno a unha amigiña do xuiz. Couto, non se pase, Non se pase. Os seus amaños comigo non lle van funcionar. Mire, xuiz, levo 10 anos intentando conseguir o prado da Lodba. Intenteino todo. Pero parece que todos están confabulados para que non sexa meu. Non me conte as súas penas. Non quero saber o que fixo durante estes 10 anos. Non quero saber nada dos subornos, nin das fraudes, nin das estafas. Non sei se sabe que son o xuiz desta vila, señor Couto. Se soubese para que quero o prado. É que non o quero saber. Non quero oír unha palabra máis sobre ese prado, estamos? Nin vou tolerar outra xogada sucia. Queda vostede avisado. Queres algo máis, Couto?
Sí, quero Prado da Lomba. Eso é o que quero. Podemos falar agora. Dade un momento, teño cousas que facer, vale? Non marcharás sin despedirte. Sabes o que estás moi ocupado e que non tes tempo para ocuparte dunha, como dixeches, unha ex compañeira de traballo. Aquí quedas, xusto onde querías, un pobo de tolos. Ti elexiches, eu saín perdendo. Xa cho dixen onte. A ver canto aguantas aquí. Xa volverás. Ti tamén podes volverme a visitar alguna vez. Tal vez. Xa sabes que son moi mala perdedora. Mónica. Buah. Que boa está. María! Podemos falar agora. A ver, que queredes? Temos algo importante que dicir. Pois veña, que iso tan importante. Estades seguros? Couto contouvos iso? Case chora cando acabou de contarnos a historia do Prado. De veras que case chora, Pois se é certo, teríamos que conseguir o Prado, non? Vas nos axudar? Non sei. Claro que sí. Que agora mesmo imos falar con Celia, veña. Eso é mentira, xuiz. Os seus anos é picando como un pimpín. É imposible que Couto non queira o Prado para facer algunha maldade das súas. Un campo de fútbol para rapaces, iso é unha maldade. Polo fútbol non me faja rir, home. Sí, un campo de fútbol para que xoguen os nenos. Parece ser que foi precisamente nese campo onde ele empezou a darlle patadas ao balón. Por certo, non sabía que chegara a xogar no Atlético de Madrid. Polo visto era moi bo. Malo non era, non hai que recoñecelo, pero non yo creo. A ver, por que non me contou a verdade a mí lá? Dalle vergonza, dicía que vostede decía rir dele. Sí, claro, co ben que se levan. E pensa vostede que é certo que digo. Esta vez estou seguro. Mire, estive pensando. E creo que o mellor sería que vostede lle cedese os terreos ao Concello e que Couto fixese as obras sen cobrar nada. Que te parece? É imposible que Couto faja algo que non lle diga cartos. Querello preguntar? Está aí. Está ben. Se el fai o campo de balde, eu cedo o terreo ao Consello. Non se arrepentirá. Venga, ir buscar a Ramón. Pregúntale por unha vez. Que quere que se chame campo de Ramón Couto. Xa terá que solución. Campo Ramón Couto. Esa cadra non é mala idea, esa do campo. A que la acepta? Xa falaremos. A ver, Ramón. E o xuiz faloume eu non sei que dun campo de fútbol. Agora xa o sabes, sei. E faralo de balde, claro. De va. Se quero o campo terá que ser gratis. Está ben. Farei o campo sen cobrar un peso. Amá. Muller, se quere dele unha aperta. Chegou o momento. Teño a honra de lle pedir a Celia Rei, a nosa alcaldesa, a xenerosa persoa que nos cediu o terreo, que proceda a colocar a primeira pedra. Hola. Hola. Estarás contento, non? Din que isto é obra túa. Non, eu non fixe nada, Non que va. É a primeira vez que alguén dá posto de acordo en algo a Celia máis a Ramón. Con eso díjoche todo. Pois non foi nada difícil, pero máis ben foi cousa diria. Queríalle pedir desculpas polo do outro día. Pero non quedáramos en que nos íamos tratar de ti. Pois iso, queríache pedir desculpas. Non me debí meter onde non debía. Xa sei que o fixeches con boa intención, pero non quero que ninguén se meta na miña vida, entendes? Perdón. Non pasa nada, pero creo que máis ben te deberías desculpar por outra cousa. A noite pasada, cando illa máis eu te invitamos a tomar un café, non beisaches. Sería pola rapaza aquela da praza, non?
Era esa tal Mónica de que falaches. Sí, pero só somos compañeiros. Sí, era ela. E vai vir moito por aquí. Non creo. Portozás non lle gusta demasiado. Xa. Pois sabes que estou pensando? Que tes que baixar un día a tomar ese café, vale? Un día destes. Aí ven, man. Veña, presa, que non temos todo o día. Aquí está, xuiz. Está ben, Sí. Sei que eu quería máis grande. Non. Tampouco hai que pasarse, hai que ser modesto. Ramón, que é isto? Mira, Celia, este cartel pasará a historia gracias a nós. E logo? Non entendes? É o nome do campo. Ai, non che dixen nada, é que non me acordei. Con tantas cousas na cabeza, fúixeme. Vinde, vinde.